En soños apareceuse a Virxe. El e a súa dona non teñan fillos, porque parece ser que teña bastante agobiado. E en soños aparece a Virxe e di, Elo, non te preocupes pola paternidade física. Aquí estás chamado a metas máis altas. Que é eso? Déixate desas cousas. Estás chamado Lume! unha paternidade espiritual. E foi nese momento que este cabaleiro monta un mosteiro. A dona, máis coas criadas que teña, monta algo parecido para elas e monta ese mosteiro. Como é máis... bueno, e posteriormente pasou a ser da Orden do Císter, non foi xusto na fundación. O que, se acaso, é moito máis coñecido, este mosteiro, máis que pola fundación así e demais, é pola lenda que ten San Elo. Podes falar dela? Ben, para quen non a escoitara, pois parece ser, o que di a lenda, é que este home estaba obsesionado con como sería o paraíso. Despois de morrer os vos a onde van, e que hai ali? E hai de comer, e hai festa, e que hai, non? Entón tiña un poquinho quería saber o que había lá, vale, sí, cando morre veía lá, xo janei, pero quería ver, non? Entón tiña un poquinho xo con iso, e nun momento dado así, con esa anguria, pois quedouse así escoitando un paxaro, bueno, escoitando o remuiño dunha fervenza, e máis escoitando un paxaro, quedouse así, que bonito, hasta que, bueno, vai ser hora de volver para o mosteiro. E volvo para o mosteiro e este camiño está distinto, e chego ao mosteiro, estaba distinto, espera. Entón chamou a porta, que este, quen é ese? Que ves? Como que veñes un daqui? Que vas a ti daqui? Quen é este? Pero que, como que? E cando lle digo o nome, digo, señor, que é o abade que desapareceu hai 300 anos, nese momento. El dase conta do que ocurrera, dase conta do milagro feito real, e vamos, co Poncio, coa impresión, pois, porrón, é o aí mismo. Intentarlle facer a RCP, varón, 350 anos, pero non foi posible, non? E entón, pois, quedou escrito ese tal. E tan, digamos, tanta sona ou tan extendido está ese poema, ese romance, que no século XIII, Alfonso X, o sabio, que sabedes que escribía, bueno, era un rei sabio, dos cosas porque escribía, sabía ler escribir, cousa que xa non todos os reis sabían, e ainda por riba escribía él, é dicir, creaba, non só collía a pluma e firmaba, sino que él mismo creaba, non? E ainda por riba escribía en galego. E además escribía en galego-portugués, que era a lingua de moda nese momento. Todo o que se precie, pois sabía recitar unhas cantigas de amor, de escarnio ou de maldicer según que che pida o corpo. Entonces, eso, lóxicamente, en fin, é algo que se estudiou hoxe en, vamos, as facultades de, bueno, a eso, no outro depende a que altura este do temario chogas ou non, pero estudias en todas as facultades de linguas románicas do mundo, de linguas romances do mundo. E, lóxicamente, o manuscrito original de Alfonso X o Sabio está custodiado. Mellor que o Códice Calistino, esperamos, pero está custodiado. Está custodiado, pero non o suficiente. Está custodiado. Entón, a ventaxa disto é que... Logo poñemos ali, mira. Entón, bueno, eu vou a ler, pero isto era musical. E ademais como quedou a notación en pentagrama, non sei como se di, pero o solfeo, sabes as notas? Como quedou, sábese como sonaba. Se vos buscades, foi incapaz de baixalo, pero en YouTube, se vos poñedes Cantiga Santa María, e esta é Cantiga, a ver esa memoria publicitaria, que hora é? Ahora? Pois é Cantiga 103, vale? A ver se así vos queda. Vos buscades Cantiga 103, Alfonso X, Santa María, e sale vos isto cantado por grupos de cámara. Esa é máis fija de todas. Entonces, bueno, o estribillo que xa vou a saltar, porque ocupa a metade casi do tema, é quen a Virxen ben servirá, a paraíso irá. De acordo? Se o estribillo, que se repite en cantidad, é a moraleja, non? Tengo a introducción.
como Santa María fese estar o monxe 300 anos ao canto da paxara, non fagan broma. Porque lle pedía que lle mostrase cuál era o ben que habían os que eran en paraíso. Bueno, e a música sería quen a Virxe me servira, a paraíso irá. Pero xa o saltamos, non? Era que este un gran milagre vos quero agora contar, que lle fese o Santa María por un monxe, que rogarlle sempre ia que lle mostrase cuál era o ben que en paraíso há. E que o vise nesa vida, antes que fose morrer. E por ende a gloriosa, vedes que llo foi facer. Feslo entrar nunha horta en que moitas veces xa entrara, mas aquel día fes que a fonte achou moi clara e moi fremosa, e que a vela se sentou. E pois lavou moi ben as maus, dis: ai, Virxen, que será? Se verei do paraíso, o que eu che moito pide, algún pouco do seu viso antes que saia daqui. E que sabe a do ben que obra, que galardón haberá. Tantoste que acababa o monxe oración, oiu unha paxariña cantar logo en tan bon son que se esqueceu sendo e catando sempre alá. A tan gran sabor había aquel canto e aquel lais que grandes 300 anos estivo así, ou máis, cuidando que non se estevera senón pouco, como está Mongal, non sei por qué, como está monxa algunha vez no ano, cando sala o verxeu, des e foise a paxariña de que el foi moi greu, e dis: eu daqui irme quero, que a hoi máis comer querrá, o convento. E foise logo, e achou un gran portal que nunca vira, e dise: ai, Santa María Val, non este o meu mosteiro, pois de min que se fará? Desi entrou na igrexa e houbera un gran pavor, os monxes cando viron e demandoulle o prior, dicendo: amigo, vos quen sodes ou que buscades acá? Dice el: busco o meu abade, que agora aquí leixei, o prior e os frades, de que me agora quitei. Cando foi aquela gorta, non sei que me o dirá. Cando isto oiu o abade, teveo de por mal, e outros o convento, mas desde que souberon ben de como fora este feito, dixeron: quen oirá nunca tan gran maravilla como Deus por este fez, polo rogo desa madre, Virgen Santa de Gran Pres. E por aquesta loemos, mas quen non lo hará, mas doutra cousa que sexa. Cá, par Deus, gran dereito é, pois canto nós lle pedimos, nos dase un fillo, a la fe. Por ela, e aquí nos mostra o que despois nos dará. Bueno, pois, isto é o dito, é a Cantiga 103, de Alfonso X, recollendo o que é a lenda de San Eva, que seguramente se vos falla o mellor conocida porque é un lugar común. Hai cantos semellantes noutras cousas, noutras linguas, en outros lugares de Europa. Igual que o do Meco, cando o Meco van todos contra ele, é igual que o de Fuentemejuna. Hai unha serie de temas como as series americanas, non? Casi series de policías, justo unha casi empezas a ver todas, non? Hai unha serie de lugares comuns, mas desde logo ten o seu aquel, non? Bueno, pois este é o mosteiro, desde logo vedes podes consumar esta cables que ten, é o rosetón, sen dúbida. E entón, para que o disfrutedes libremente, deixamos 10 minutinhos, se vos parece. Hai folletos, tamén hai sabores. Non levamos comisión, Ni me quieres da farmacia. ¿Qué?